Bos días a todos, a todas. Espero que estedes todas ben. Bueno, hoxe é un día histórico para o conxunto de Galicia, pero nomeadamente para a cidade de Vigo, que aporta a área metropolitana de Vigo gran parte do tráfico dunha infraestructura vital para o país, que é a P9. Día histórico porque hoxe, como coñecedes, hai por fin un debate no Congreso dos Deputados sobre a transferencia desa infraestructura, da titularidade da infraestructura á comunidade autónoma. A transferencia en sí non solventa ningún dos problemas que plantexa hoxe en día esta infraestructura con respecto ao servicio público, como nos queríamos tamén sinalar, pero é certo que un cambio de tercio porque esta transferencia se solicita de carácter unánime por parte de todas as forzas políticas galegas, estén ou non no Parlamento de Galicia, porque as tres forzas que ahora mesmo teñen representación parlamentaria están a favor, pero tamén estamos a favor, forzas políticas que non estamos no Parlamento de Galicia, pero que estamos en institucións como concellos ou no Congreso dos Deputados. É un día histórico, acábase por fin un bloqueo plantexado nomeadamente polo Partido Popular entre o ano 2016 e 2017, que obligou incluso naquela altura ao noso grupo parlamentario no Parlamento Galego a ir ao Tribunal Constitucional por unha situación de bloqueo permanente do Partido Popular a que este debate se dera. Por lo tanto, o primeiro que queríamos trasladar dende Marea de Vigo é que sin un goberno de coalición de Partido Socialista e Unidas Podemos sería imposible que hoxe estiveramos debatindo esta cuestión no Parlamento galego. E, ademais, o decimos con certa sorpresa dende o punto de vista de ver como se trasladou o debate no último pleno que celebramos aquí en Vigo. Temos claro cal é a posición de Abel Caballero, que votar calqueira cousa que veña da oposición como negativa, aínda que esa moción diga que o sol sae todos os días e que se pon todos os días. E incluso presentamos en algún momento unha moción sobre a teoría da relatividade, tamén nos dirá que eso non existe. É unha cuestión simplemente de oportunismo político e de cesarismo enfermizo con respecto a cuestións que o seu propio partido defende de unha maneira normal no conxunto do país e que o seu partido defende de unha maneira normal, como vemos, na mesa do Congreso dos Deputados e no debate que se vai a dar hoxe. Por lo tanto, é ridículo, cando menos é unha falla de compromiso co que o seu propio partido defende. E pasando desta cuestión, porque obviamente hai determinados compromisos adquiridos tanto no goberno de coalición como no acordo de investidura, e hai determinados compromisos que ademais están no orzamento do Estado, hai 60 millóns de euros que se van a consignar a través dun real decreto que está en configuración para evitar que, por exemplo, unha persoa que se move entre Ferrol e Tui, que é o tramo máis longo da P9, pague 22,3 euros, que é unha absoluta barbaridade nunha infraestructura que xa fallanos que debería de ter pois un comportamento público en canto ao seu sistema tarifario. Dende Marea de Vigo, o que queremos é primeiro explicarlle ao conxunto da cidadanía da nosa cidade o que supón este debate. Obviamente, o debate da transferencia, como digo, non abarata en sí o custe. A Audasa vai seguir tendo a concesión e vai a seguir tendo esas tarifas dentro do seu acordo, independentemente que o seu interlocutor sexa o goberno do Estado ou interlocutor sexa a comunidade autónoma, pero para nós o significativo este consenso, ademais, expresado en moitas mocións que se presentaron ao longo destes anos nos concellos e que obligan para nós a traballar en dous obxectivos. A Marea de Vigo presentara dúas enmendas durante este pleno a moción que plantexaba o BNG, que simplemente falaba de transferencia e falaba de bonificación, e nos decimos que hai que avanzar xa no rescate, e nos lle ponemos o adxetivo que consideramos que ten ese nome. Chámase nacionalización, e é algo que se fixeron dunha maneira natural con moitísimas infraestructuras viarias neste país, nomeadamente as radiais de Madrid, a Radial 5 que vai a Toledo foi comprada, rescatada a concesión e se plantexou a titularidade pública sen ningún tipo de problema. E nos entendemos que Audasa, a pesar de que recoñece que hai 1.400 millóns de euros de investimentos e de mantemento, o que se incluyen os últimos 300 millóns de euros, que é o que justifica esta subida automática do 1%, a cambio de que Audasa fixera a ampliación do Ponte de Rande e outras infraestructuras
se consignaba un 1% de subida lineal durante 25 anos, algo que un goberno non pode parar, salvo que rescate a concesión, e, polo tanto, esa subida, a única maneira que hai de evitala é que, en vez de que apaguemos nós, cando collemos a P9, apague unha administración pública, que é un pago en diferido que, obviamente, vai contra recursos públicos que podían ser empregados noutras cuestións. Por tanto, en Marea de Vigo, seguimos considerando que a bonificación, eses 60 millóns de euros aprobados nos orzamentos de Estado, ou calqueira medida que non implique quitar a Audasa da xestión de infraestructura e convertilo nunha infraestructura 100% pública, obviamente serán pequenos parches que non solventan gran parte do problema. Entre outras cousas, porque hoxe en día os fondos de inversión e as empresas que están detrás de todas estas UTEs ou detrás de todas as empresas de xestión de infraestructuras públicas, logo van aos tribunais, se gañan en moitas ocasións procesos judiciais e obrigan incluso a pagar cantidades moito máis grandes por parte da administración. Por lo tanto, esperamos que, obviamente, entendemos que vai a sair adiante esta transferencia á comunidade autónoma, signifique xa empezar a traballar de xeito inmediato na formulación de alternativas para que non exista este pago a unha concesionaria e se poida declarar unha titularidade 100% pública. Porque, entre outras cousas, temos un problema, ademais o vivimos tamén en Vigo durante estes meses, que a caída importante dos tráficos, polo tanto, dos ingresos da Audasa dentro da explotación da concesión, vai a facer activar unha cláusula que figura nun Real Decreto que se asignou por parte do Goberno e que di que, por exemplo, era o Real Decreto que permitirías, de unha maneira natural, pois ampliar as concesións en Vigo de Vitrasa, por exemplo, sempre cando non superara un 15% do período concesional. A Audasa sabemos que vai querer ampliar a concesión máis alá do 2048 en base a esa perda de pasaxeiros. É certo que o Real Decreto permite dúas opcións, ou compensar económicamente ou ampliar a concesión. Nos entendemos que este é o momento de plantexar a nacionalización da infraestructura. Porque ou ben llevamos a ter que pagar unha talegada impresionante porque o sistema concesional estaba feito sobre unha prognose de viaxeiros concreta, ou ben vamos a ter que ampliar, porque obviamente a empresa vai abrir un proceso judicial, se necesario, para que se lle compense económicamente polo parón brutal, que obviamente nos meses de confinamento foi máis, pero que tamén foi importante incluso nos meses nos que a actividade económica seguía funcionando, porque hai unha baixada generalizada e os cerres perimetrais que tamén vivimos en algúns concellos. Por lo tanto, o debate que hai que plantexar agora non é cando chegan eses 50 millóns de euros, se chegan en febreiro, en marzo, a última gran bonificación, que era o que explicábamos o Bloque Nacionalista Galego, a última gran bonificación, que foi o traxecto de Rande ou a Cangas, ou indo a Pontevedra, a posibilidade de que indo e volvendo no mesmo día só se computara un viaxe, se incorporou no 2013, prácticamente a finais de febreiro. Por tanto, non é unha cuestión se estamos en febreiro ou en marzo, non é unha cuestión de 15, 20 días, sino que iso é un parche que non solventa pois un problema que vamos a ter e que incluso pode levar a unha vía judicial que gañe a Audasa, neste caso contra o Estado, que con que chega os acordos, pero se finalmente hai transferencia, pois coa Xunta de Galicia, que obviamente vai a herdar gran parte do contrato e as cuestións que están dentro do contrato. A Audasa non vai a perder a oportunidade de seguir tendo unha cifra de beneficio neto de máis de 40 millóns de euros, o sea, a súa cifra de negocio supera dende o ano 2000 ata 2019, que son os datos que temos, máis de 3.000 millóns de euros. Eles declaran 1.400 millóns de euros de custe de mantemento, explotación e novas infraestructuras, pero están ingresando máis de 3.000 millóns de euros con beneficios, digo, netos de máis de 40 millóns de euros nese exercicio. Un negocio redondo, regado con recursos públicos e, ademais, con ampliacións concesionarias ou sistemas de construcción de novas infraestructuras que blindaban ese tipo de incrementos do 1% que decíamos antes. Marea de Vigo, reclamamos que Abel Caballero este no consenso. Entendemos, ademais, e o decimos en ningún tipo de dúbida, que sabemos que el defende esta posición como a defendemos todos. Outra cousa é o oportunismo do que se vota ou como se manteñen os debates no pleno do Concello. Pero queremos que Vigo, como cidade máis importante de Galicia, como cidade agraviada polos custes inasumibles
desta infraestructura empece tamén a reclamar dun xeito vehemente, como vamos a facer a Marea de Vigo, unha AP9 100% pública, sen peaxes de ningún tipo, ningún dos tramos, unha infraestructura absolutamente amortizada, salvo por esa inyección de última hora para facer as infraestructuras radiais de Santiago, os accesos a Coruña e a ampliación da Ponte de Rande, porque iso é a única solución. Hoxe en día, moitos traballadores non poden empregar esta infraestructura porque supón para as empresas no cómputo xeral un gasto inasumible. Estamos falando tamén do sector do transporte por carretera, que sistemáticamente protesta polos altos custes que supón esta infraestructura e, dende logo, esperamos que no próximo debate Marea de Vigo estamos preparando unha moción que xa avanza, moi ben, temos a transferencia, moi ben, temos 60 millóns de euros de bonificacións, vamos a pedir que o Concello de Vigo pida a nacionalización, a expropiación, a compensación, si o obxectivo é duro, a nos sorprendeu, nos poñíamos claramente nacionalización na emenda que plantexábamos a moción do BNG, porque, entre outras cousas, queríamos levar ao Partido Popular as súas contradicións de ter bloqueado este debate durante anos e agora xogar a ser un partido prosoviético. Nos pareceu absolutamente curioso que o Partido Popular este a favor, o Partido Popular de Vigo, outra cousa é o Partido Popular do resto da realidade mundial, pero que o Partido Popular plantexará que está a favor de nacionalizar cando foi el o que sistemáticamente prohibía abrir este debate, non digo as veces que levou Unidas Podemos ou anteriormente Izquierda Unida, levou este debate o Congreso dos Deputados e foi sistemáticamente votado en contra por parte do Partido Popular. Parece que na oposición todo se pode facer e cando se goberna non hai ningún tipo de compromiso. Por tanto, para nós é un día histórico, pero xa decimos, non é a solución en sí, senón que permite outro espacio de debate e de liberación que consideramos que vai a ser, esperemos que finalmente chegue a bo acubillo, que sexa o Parlamento de Galicia, porque, ao fin e ao cabo, é onde deberían de debatirse as cuestións máis infraestructuras.